Hai un galego entre os pasaxeiros do cruceiro onde se detectou un gromo de antivirus. Ten 50 anos e dedícase á ornitoloxía, segundo puido confirmar a Televisión de Galicia. Polo momento non presenta síntomas da enfermidade que xa causou o falecemento de 3 pasaxeiros. A embarcación permanece fondeada fronte a Cabo Verde á espera de saber se os pasaxeiros desembarcarán ou non nas Canarias. Galicia crea unha unidade para reducir o traballo administrativo dos médicos de familia. Serán medio cento de profesionais que se encargarán de trámites como xestionar receitas, realizar informes ou solicitudes de ortopedia. O obxectivo é aumentar o tempo que os médicos dedican á atención directa ao paciente. Anunciouno o presidente da Xunta no Parlamento. As praias galegas lucirán este ano 118 bandeiras azuis, 10 máis ca o ano pasado. Con 21 distintivos, Sanxenxo repite como o Concello de España con máis bandeiras. Por primeira vez, Ourense contará cunha bandeira na praia fluvial dos franceses, na Veiga. Boas noites. Un dos pasaxeiros do cruceiro en que se detectou un gromo de antivirus é un galego de Cariño. Ten 50 anos e dedícase á ornitoloxía, segundo puido confirmar a Televisión de Galicia. Non ten síntomas dunha enfermidade que, lembramos, xa provocou a morte de 3 turistas. O barco segue fronte ás costas de Cabo Verde. España é partidaria de desembarcar as persoas con síntomas no país africano e que o barco non pare nas Illas Canarias. O Ondius segue fondeado fronte á praia, a capital de Cabo Verde. Dentro hai 3 persoas con aparentes síntomas de antivirus. Un avión medicalizado vainos evacuar hoxe aos Países Baixos, sede da navieira. O resto dos 147 pasaxeiros, entre eles 14 españois e un deles galego, permanecen recluídos nos camarotes mentre se desinfecta o barco. Cabo Verde era o destino final do cruceiro, pero ante as noticias da enfermidade, as autoridades denegaron o desembarco. The plan now is for the ship to continue on to the Canary Islands. A idea orixinal da OMS era atendelos nas Canarias, pero tras reunirse co Ministerio de Sanidade, acordaron enviar primeiro un equipo de epidemiólogos ao barco para revisar antes o estado dos pasaxeiros. España é partidaria de desembarcar en Cabo Verde os casos sintomáticos ou os contactos de risco e que o barco non pare no arquipélago, agás que aparezan novos contaxios durante a viaxe. O mesmo opina o goberno canario. El barco debe ser atendido donde está, que desde luego no queremos anticipar acontecimientos, pero que si no hay peligro para la vida de las personas, pues de ahí se puede perfectamente dar atención y llevar el barco, que es bandera holandesa para este caso Holanda. O Ondius partiu hai un mes da Argentina. Durante a viaxe morreron 3 pasaxeiros e un cuarto está en coidados intensivos nun hospital de Suráfrica. Algún deles, segundo a OMS, infectouse antes de subir ao barco e pegoulle a enfermidade ao resto, aínda que o antivirus é moito menos contagioso que a gripe ou a COVID. A pregunta que máis nos facemos todos hoxe é que é o antivirus? É un virus que está nos ratos pero que pode contaxiarse ás persoas. Por iso, no caso do cruceiro co gromo, as autoridades recomendan que os pasaxeiros non saian dos camarotes. Os antivirus transmítense por contacto con roedores infectados, a maioría das veces por limpar os niños ou inhalar o virus a través das excrecións dos animais. É certo que hai descrita a transmisión persoa a persoa na variedade dos Andes, pero é moi pouco frecuente, son moi poucos casos que foron descritos. Pero as primeiras comprobacións da OMS apuntan a que non hai ratas a bordo e que a transmisión puido ser humano a humano por contacto moi estreito, tras un contaxio inicial desta especie de rato da zona da Patagonia. Efectivamente, este barco estuvo en diversas zonas da costa, ou cerca preto da costa americana, bastante remotas. A variante da zona americana pode producir unha síndrome pulmonar que nun 40% dos casos pode ter efectos moi graves, mesmo a morte. O antivirus non ten tratamento nin vacina, pero sí pode detectarse a través dunha proba PCR ou unha determinación de anticorpos. A OMS, como os organismos internacionais de saúde pública, a través do Reglamento Sanitario Internacional, xa fixeron unha serie de recomendacións que fundamentalmente van na línea de facer limpeza ambiental, é dicir, aislar os casos na maior parte dos posibles, prestar asistencia sanitaria, iso é fundamental, e que os pasaxeiros que de momento están sanos manteñan unha certa distancia social e, a ser posible, permanezcan nos seus camarotes. Na OMS din que non hai razóns para o pánico e que todo está en marcha para preservar a saúde da pasaxe. Precisamente, o antivirus causaba unha traxedia moi sonada hai algo máis dun ano. A morte do actor Gene Hackman e da súa muller, Betsy Arakawa.
Ambos foran atopados sen vida no seu domicilio días despois de que a muller falecera por complicacións derivadas deste virus. Tras a morte de Arakawa, Hackman non puido pedir axuda por mor do Alzheimer que padecía e rematou falecendo dun fallo cardíaco. Os médicos van ter menos traballo burocrático en Galicia. O Sergas vai contar cunha unidade específica que se encargue do papelame que a día de hoxe fan os facultativos. Imos crear unha unidade central con 50 técnicos cualificados para descargar de traballos burocráticos os médicos, para que moitas tarefas que poden facer estes profesionais non as teñan que facer os médicos e poidan atender mellor os pacientes. A sanidade foi un dos temas centrais do debate no Parlamento entre o presidente da Xunta e a portavoz do BNG. Ambos aludiron ao último informe do Consello de Contas sobre a atención primaria. Xesús Fontenla. Si, pois o BNG fala dun desmantelamento intencionado da sanidade pública e máis concretamente en atención primaria dun investimento cativo. Co informe do Consello de Contas na man, o presidente da Xunta recordou que ese investimento supón unha porcentaxe do 37% respecto do presuposto xeral da sanidade galega, é dicir, unha cifra 3 veces superior á que apuntaba a líder nacionalista. Cun mesmo informe na man, o do Consello de Contas, ambos políticos referiron un panorama ben distinto sobre a atención primaria. Nen sequera coincidiron na porcentaxe de orzamento que recibe. Só o 12% do gasto sanitario, menos da metade do que recomenda a OMS e por debaixo da media estatal. Eses datos que dá vostede, a porcentaxe de gasto en atención primaria, señora Pontón, está no orzamento do ano 2026 no 31,6%. Pero que está dicindo vostede? Lugo vivirá o xoves unha moción de censura e Gómez Besteiro acusa a Xunta de non ter apoiado estes anos a cidade. Rueda cree que os socialistas teñen medo de que Lugo, a partir do xoves, comece a funcionar. E que fan vostedes eses 27 anos? Que política fan vostedes? Pois intentar frear inversións, frear proxectos, intentar, no caso de Lugo, que Lugo non avance. Non o conseguiron. Vostede o que ten medo, aparte da bronca que vai chupar de Ferraz, que debe estar chupando xa, é que os lucenses ao final se den conta de que o Partido Popular en menos dun ano pode ser capaz de recuperar o tempo perdido polo Partido Socialista durante tantos anos en Lugo. Mais nada, moitas gracias. Hoxe coñecemos os datos do paro no mes de abril. En Galicia baixou en 2.377 persoas, o que sitúa a cifra total de desempregados na nosa comunidade en 112.293, a máis baixa para abril de toda a serie histórica. A caída foi do 2,07%. Se nos fixamos na creación de emprego, o mes pasado a Seguridade Social sumou case 8.000 afiliados na nosa comunidade, o que eleva a cifra de cotizantes por riba do 1.100.000. Estas son cifras que reflicten que estamos na senda dunha evolución favorable das políticas activas de emprego, que debemos de seguir impulsando políticas de emprego innovadoras e que estamos a traballar a favor da consolidación dun mercado de traballo inclusivo e dinámico. No conxunto de España, a evolución tamén é positiva. O paro baixa dos 2,4 millóns por primeira vez desde o ano 2008, cunha caída do desemprego por riba das 62.000 persoas. O descenso interanual supera o 6%. O paro caeu en todos os sectores, a Seguridade Social suma 223.000 novos cotizantes e consolida a cifra dos 22 millóns de afiliados por primeira vez. El hecho de que estemos netamente por encima de la media de bajada durante un mes de abril nos permite ya ver que estamos ante un mes muy bueno en materia de creación de empleo y de reducción del paro registrado. E falando de emprego, o Estado vai convocar este ano máis de 27.000 prazas de emprego público. Son 300 máis ca na convocatoria do ano pasado. A prioridade desta oferta é cubrir postos para a digitalización e o uso da inteligencia artificial. A esta convocatoria súmanse 10.000 máis de policía e garda civil. Esta oferta va a incluir más de 1.700 puestos para TIC, para puestos relacionados con las nuevas tecnologías. Es un 42% más que el anterior. Vamos a convocar por primera vez en la historia plazas de especialistas en inteligencia artificial, en ciberseguridad y en ciencia del dato. Galicia prepárase para extraer minerais estratégicos para sectores como a defensa ou como a automoción. Sai a concurso a explotación de 3 minas na provincia da Coruña, Corcoesto, Sanfinx e Santa Comba, nas que se van a extraer ouro, wolframio e tamén estaño.
Estas explotacións poderían chegar a pôr en valor recursos naturais por un valor próximo aos 7.000 millóns de euros coa mobilización de 200 millóns de investimento directo e a creación de máis de 250 empregos directos e 750 empregos indirectos. Mañá retómase no Tribunal Supremo o xuízo pola trama das máscaras. As defensas dos tres acusados, o exministro de Transportes, José Luis Ábalos, o seu asesor, Koldo García, e o empresario Víctor de Aldama van pedir a súa absolución. A Fiscalía solicita para eles penas entre 24 e 7 anos de cárcere. A Fiscalía mantén as súas peticións de pena pros tres acusados, 24 anos de cárcere para Ábalos, 19,5 para Koldo e 7 para Aldama. Ha sido una decisión del Ministerio Fiscal basada en criterios técnicos. Pero o PP ve a man do goberno detrás e pídelle explicacións a Bolaños. Creen que a Fiscalía debería rebaixar a petición de cárcere para Víctor de Aldama. Como consecuencia de la colaboración prestada a lo largo del procedimiento, tal e como fixo o seu propio abogado, que lidera a acusación popular. Quiero dar las gracias al Partido Popular y al señor Aldama por hacer tan evidente que están colaborando los unos con el otro y el otro con los unos. Pro exministro de Transportes, o abogado do PP pide 30 anos de cárcere. Un acusado tiene derecho a mentir en su defensa, pero las pruebas están ahí y son demasiado concluyentes. A estas alturas, todos los españoles sabemos que han robado a manos llenas. Para outros partidos, as cifras non son relevantes. A mí me es bastante irrelevante cuántos años de cárcel. A mí lo que me preocupa es que devuelvan todo lo que han trincado. Creemos que todos son en mayor o menor medida, pero igual de culpables. Este mércores está previsto que o caso quede visto para a sentenza. A Casa Real difundiu as últimas imaxes da formación da princesa Leonor na Academia Xeral do Aire. Entre elas, as do seu primeiro voo nun reactor F-5, o avión de combate que o exército emprega para formar os seus pilotos na base aérea de Talavera la Real. Durante os últimos días, Leonor visitou tamén a base de Los Llanos, onde puido comprobar o funcionamento dos reactores Eurofighter. Trátase de aeronaves de exército que desenvolven funcións de defensa no espacio aéreo nacional e participan en misións da Alianza Atlántica. Europa reármase e cada país busca a súa fórmula. En Portugal, os dous partidos do goberno lanzan unha proposta para atraer os mozos ao exército. Brais Suárez. Baixo nome de Defender Portugal, os partidos de goberno propoñen un programa para persoas de entre 18 e 23 anos. Aínda están a definirse os detalles, pero consistiría nun voluntariado de formación cívico-militar de 3 a 6 semanas de duración, a cambio de beneficios como a 440 euros, un permiso de condución de balde ou acceso máis doado ás forzas de seguridade a través de concurso público. É unha proposta, pero ninguén descarta un apoio consensual entre os maiores partidos, porque dende a oposición xa suxerirán alternativas para reforzar o exército e atraer máis persoas á carreira militar, iso sí, sen chegar a un servizo obrigatorio. Este plan custaría ao Estado uns 4,5 millóns de euros por cada 2.000 voluntarios. A Xustiza vai escoitar a todos os nenos cando teña que decidir sobre algo que lles afecte. O Goberno elimina esa barreira dos 12 anos que se aplicou ata agora. O Goberno valora os avances logrados nos últimos 5 anos desde que entrou en vigor a Lei de Protección Xurídica do Menor, pero cree que é o momento de ir máis aló. La persistencia de situaciones de violencia, como el asesinato de 68 menores por violencia de género entre 2013 y marzo de 2026, evidencia la necesidade de seguir avanzando. A titular de Xuventude e Infancia enumerou os 3 eixos fundamentais desta reforma. En primer lugar, la escucha de las personas menores no es una concesión, es una garantía de derechos. Segundo eje es que se prohíbe el falso síndrome de alienación parental. Ningún informe público o privado basado en el SAP podrá utilizarse en procedimientos judiciales o administrativos. El tercer eje, proteger, nunca puede significar convivir con el maltratador. Ata de agora, só os menores de máis de 12 anos ou coa suficiente madurez a criterio dos xuíces eran escoitados nun procedemento. A reforma pretende eliminar esa barreira e garantir que a súa opinión se teña en conta con independencia da súa idade. Probablemente nos menores moi menores, eso deberá levarse a cabo a través dun psicólogo ou alguén que faga de intermediario entre o xuíz e o neno. Os xuristas alertan de que só cos medios necesarios se evitará que os procesos se ralenticen e a lei perda eficacia. Si se prolonga no tempo, o que decimos todos os operadores xurídicos, a xusticia cando é lenta non é xusticia.
A Garda Civil detivo un home no Carballiño en Ourense despois de que unha muller se precipitase desde o balcón da súa vivenda. Os axentes intentan aclarar o que sucedeu e se eran parella. Teñen abertas varias hipóteses e non descartan que se poida tratar dun posible caso de violencia machista. A muller acabou no chan desde unha altura dun terceiro andar. Agora mesmo está ingresada en estado grave no hospital de Ourense, aínda que non se teme pola súa vida. Está previsto que o home declare mañá nos xulgados. Atopa morta a cantante viguesa Seila Esencia, que levaba 15 días desaparecida. O corpo da artista, de 39 anos, foi localizado de madrugada na zona da Senda Verde. A espera do que determine a autopsia, en apariencia non mostraba sinais de violencia. Seila formaba parte da banda galega Phantom Club e participara en varios programas de televisión. Artistas como Marta Sánchez amosaron a súa consternación polo falecemento de Seila. Xa está na casa Samuel González, o ciclista atropelado por un conductor que triplicou a taxa de alcolemia. Nada máis saír do hospital, visitou os seus compañeiros do Parque de Bombeiros de Ponteareas que lle salvaron a vida. Samuel González posa cos compañeiros bombeiros do Parque de Ponteareas. Agradecelles que o rescataran tras ser atropelado por un conductor que triplicaba a taxa de alcolemia. O coche ardía e os bombeiros evitaron que as lapas chegaran a Samuel, inconsciente preto do vehículo. Acaba de recibir alta tras 2 semanas hospitalizado en coma inducido. Ten por diante unha rehabilitación máis ben neurolóxica, físicamente sabemos que vai sair adiante ben, porque ter ese accidente non romper ni siquiera ningún oso do corpo, iso é, é forte, sabémoslo todos. En cousas que realmente non é o Samuel que é de antes, pero estamos convencidos de que vai volver selo. Samuel é tricampión galego e campión de España de ciclocross. As circunstancias do seu atropelo na Nacional 120 en Covelo causaron unha fonda indignación no mundo do ciclismo. Iso xa non é de ter un accidente, non. Como ben dixo a Federación no seu momento, iso é un delito. E os delitos deberían ser, polo menos, que se faga xusticia. O responsable do atropelo, que se negou a facer a segunda proba de alcolemia, está sendo investigado por 4 delitos. Investigan un andeiro de Tribes logo de encontrar na súa explotación 90 animais mortos. A imaxe que atoparon os axentes era de abandono total. Demetrio Morenza. Sí, foi o Servicio de Protección da Natureza, o SEPRONA, daqui da Garda Civil de Tribes, o que levaba a cabo esa xádego. Foi a raíz duns osos de animais que apareceron nunha leira próxima a esa explotación, a sospeita de que eses osos puderan proceder animais desas instalacións e de que non se estuvera a cumplir a lei de benestar animal, levou aos axentes da Garda Civil a levar a cabo un rexistro por lo que tamén se solicitou a presenza de veterinarios da Xunta, e unha vez dentro das instalacións atopábanse con esa imaxe que acabades de apuntar agora mesmo. 90 animais, 90 ovellas e cabras mortos. Agora esta investigación aberta continúa para determinar as circunstancias nas que se produciron estes feitos. Grazas, Demetrio. Nunca é tarde para aprender un oficio novo e menos un que teña bastante oferta de traballo. É o caso dos alumnos que participan nun programa integrado de emprego impartido polo Concello de Ferrol. Queren ser peixeiros. Nalgúns casos esta é a primeira vez que escaman ou filetean un peixe. Nunca he estado en contacto con el pescado, pero sí me gusta. Me siento muy bien y muy capacitada. Quería hacer algo diferente. Siempre he estado dentro de una oficina o dentro de un hotel. No, quiero ver los pescados que se lo coman hechos por mí. No hechos por mí, no. Limpiados y todo por mí. Outros xa tiñan contacto co oficio, aínda que de xeito indirecto. En Cuba trabajé 12 años en un barco pesquero palangrero. Una cevichería en Perú, pero era diferente. Compre un pouco de habilidade e boas luvas para non cortarse. De aprenderlle esa técnica encárgase Elsa, peixeira profesional e mestre ocasional. Traballamos a limpeza do peixe, tanto en filetes, entero, pa forno, como queira a xente, vamos. A falla de remuda leva o peche a moitas peixerías. Hai aí un nicho de emprego que os alumnos agardan aproveitar. Todas as persoas que traballaron comigo tamén na peixería tamén encontraron traballo despois de pasar por aquí. Aspiro a poder trabajar en una pescadería muy pronto. Pero lo más que se necesite pescadería, carnicería, changutería. Conozco todo, me conocen a mí también, entonces ¿cómo no me van a contratar? Claro que me van a contratar. En breve estará un tralo mostrador preparando o mellor peixe do mercado. As bandeiras azuis ondearán este verán en 118 praias galegas. Son 10 máis ca o ano pasado. Sanxenxo repite como o Concello de España con máis bandeiras. Ali está Patricia Vilar.
Sí, é o concello máis turístico de Galicia, tamén o que máis bandeiras azuis acumula, son en total 21, incluída desta praia de Pampaído, que xunto coa de Niñóns en Ponteceso e a do Laño en Pollo este ano estrean esas bandeiras azuis. En Galicia temos este ano 118, son 10 máis que o ano pasado. Isto converte a comunidade na terceira con máis distincións, o precedida da comunidade valenciana e de Andalucía. Unha de cada 6 praias españolas que contan con bandeira azul está aquí, en Galicia. E na praia seguimos. A primavera é unha das mellores épocas do ano para desfrutar nos areais con oso can. Como aínda non é tempada de verán, está permitido e as mascotas encántalles. Con todo, aconsellan certas precaucións para evitar sorpresas indesexadas. Levar os cans á praia require ter en conta certos cuidados para garantir o seu benestar. A auga salgada ou a area poden converterse nun risco. Tragan area, tragan auga e aí sí que vemos problemas digestivos. Problemas de vómitos, diarrea, etc. Pero bueno, cun tratamento non se le haber maior problema. Entre as doenzas que chegan ás consultas veterinarias figuran tamén os problemas de pel. Daí que pros máis nadadores o consello sexa ter moito cuidado ao volver a casa, aclarar ben con auga doce, porque esa salitre, inda que sabemos que é boa para as feridas, eso é verdad, pero se queda na pel pode facer moito dano. Non hai que esquecer levar auga para manter a hidratación e evitar as exposicións solares prolongadas. Os cans tamén utilizan crema solar. Sobre todo as razas que son clariñas, con capas máis claras. Temos que botarlle aquí no nariz, na barrigola, que non teñen pelo, nas zonas que non hai pelo porque tamén se queman. Como veterinaria especializada en comportamento animal, Ana recomenda ir á praia cun xoguete do noso can ou premios cos que mantén o animal baixo control en todo momento, favorecendo así unha convivencia responsable. Hai un lugar en Ourense onde a música converteu un pequeno soto en parada obrigatoria. É o Torgal, unha sala de concertos que co paso do tempo foi abrindo camiño ata facerse un nome na escena musical galega. A súa estética forma parte tamén do conxunto nun lugar que pretende ser o salón da casa de moitos. Corría o ano 1961, cando este local abriu as súas portas daquela como bar nesta rúa Celso Emilio Ferreiro de Ourense. Pero foi décadas despois, no 2003, cando comezou a andaina dos irmáns Pedrouzo co Torgal. Tras moito ensaio e erro foi tomando forma ata se converter nunha referencia da escena musical galega. Foi o grupo ourensan Anihol o primeiro en pasar polo seu escenario. Despois viñeron moitos máis. Nati Peluso, o Cupido, ou ver a xente como o guitarrista de Sonic Youth, que fai nirnando nun sitio en Ourense, que é un soto sin luz. O caso é que o ambiente que se respira alrededor dos concertos ou unha tarde calquera ten moito que ver tamén coa súa estética, que empezou din cunha mistura de estilos retro, pop e 60, que foi medrando e cambiando con eles co paso dos anos. Do día que abriron as portas teñen dous recordos á vista de todos. Unha, esta pantalla traída dos Estados Unidos. A outra deixouna un coñecido personaxe das rúas ourensás. Baixeu o Torgal con a lámpara preciosa retro dos 70 e dixo: cambio a lámpara por un café. O outro, estes espellos traídos de emerxencia o día da apertura da casa da súa avoa. Puxémolos en plan de no, hoxe e logo van de volta. Nunca volveron a casa, se quedaron aquí para... Forman parte do Torgal, xa. A carón dos baños, unha foto lembra o campeonato de Chinchimoni do 1970 en Ourense. E un robot do ano 92, o seu amigo Jaime dos Amigos dos Músicos, xa falecido. Din que o Torgal quere ser como o salón da casa para os que van chegando, un lugar onde musicalmente todo ten cabida. Creo que no Torgal é un sitio onde cabe todo. Non se me ocurre algo que non pode estar no Torgal. En este pequeno espazo seguen abrindo camiño coas entradas esgotadas para os dous próximos concertos. 9:24 minutos neste punto do informativo. Retomamos a última hora sobre a situación a bordo do cruceiro onde se detectou un gromo de antivirus. Entre os pasaxeiros hai un galego natural de Cariño, de 50 anos. Adícase a ornitoloxía e embarcou no buque Ondius para observar e investigar aves. Non presenta síntomas dunha enfermidade que polo de agora provocou a morte de 3 turistas. Nestes momentos, o barco segue fronte ás costas de Cabo Verde. España é partidaria de desembarcar as persoas con síntomas no país africano e que o barco non pare nas Illas Canarias.
Garçon à la pipe, ou Mozo con pipa, foi poxado tal día como a hoxe de 2004 como a pintura máis cara da historia, 77 millóns de euros. Unha obra pintada por un Picasso de 24 anos, recentemente chegado a Montmartre, en París. É un cadro optimista que representa un cambio. Picasso abandona o período azul e entra no rosa, unha etapa de tons cálidos e de temas, como ven, máis alegres. Son pinturas desa época, estas que ven, onde tamén se interesou polo mundo do circo e pola vida dos seus protagonistas. Unha fase de Picasso onde asoma xa o cubismo, como no retrato de Gertrude Stein. Imposible resumir todo o que supón o período rosa, pero paga a pena polo menos dar unha pincelada. Ata mañá.